Ola, son Ana Iglesias e a miña especialidade é a sociolingüística. En concreto, as miñas principais liñas de investigación son, por unha parte, o estudo das actitudes lingüísticas e, pola outra, a política lingüística familiar. Na miña investigación sempre pretendo darlle voz aos falantes e que participen así como suxeitos activos. Por iso utilizo como técnicas normalmente as entrevistas ou os grupos de discusión. E o meu interese de estudo sempre xorde da situación de minorización que vive a lingua galega en Galicia, e por iso penso que máis ca nunca hoxe seguen sendo moi necesarios este tipo de estudos e incluso convertelos en planificación, é dicir, pasar da investigación á acción e poder deseñar medidas de planificación lingüística destinadas a reverter esta situación que vivimos en Galicia.